son Ramón Alonso, alcalde do Concello de Entrimo. Preséntome como candidato nas listas do PSDG ás eleccións municipais do próximo 28 de maio. No meu caso, é un compromiso e unha vocación que veño exercendo nos últimos anos e que me obliga a continuar ao frente dun grupo de xente moi comprometida en loitar polo futuro do noso Concello. Na situación difícil que atravesa o rural, especialmente o rural orensán, temos claro que a aposta ten que pasar por os recursos naturais que nos convirten nunha zona, un atractivo turístico indiscutible, a reserva transfronteiriza máis grande de Europa, e aí volcamos boa parte da nosa acción diaria, e logo botando mão de outros recursos como son o forestal ou o gandeiro, onde tamén temos unha forte baza que xogar. A partir deses eixos de fondo, a nosa loita é día a día por que os servicios básicos dos veciños se manteñan nun nivel óptimo de prestación e intentando ampliar toda a oferta cultural, recreativa, lúdica, que consigue que a ciudadanía se xunte, conviva e poida manter esa identidade como pobo pola que pelexamos desde fai moitos anos e esperamos poder seguir sostendo.